Neste vídeo imos responder a pregunta que nos fixo o Baúl de Ciencia. Mi pregunta matemática es, ¿cómo se consiguió calcular la masa de la Tierra? Unha das formas de facerlo é valéndonos de tres constantes universais e dúas fórmulas da mecánica clásica. Por unha banda, temos a lei da gravitación universal de Newton, que establece que a forza de atracción entre dous corpos, como por exemplo a Terra e a Lúa, é proporcional ao produto das súas masas e inversamente proporcional á distancia que os separa o cuadrado. En particular, podemos identificar M1 coa masa dun obxecto calquera sobre a superficie da Terra e M2 coa masa da propia Terra. E tamén identificamos R co radio da Terra. Por outra banda, temos a fórmula que nos dá o peso dun obxecto sobre a Terra, a partir da súa masa e da aceleración debida á gravidade. Aplicando esta fórmula ao obxecto de masa 1, podemos igualar F con P, simplificar M1 e despexar a masa da Terra. Obviamente, esta é unha aproximación considerando que a Terra é esférica. Ademais, tamén hai que tomar en conta que as outras constantes, como a aceleración debido á gravidade e a constante da gravitación universal, son constantes que poden aproximarse experimentalmente, como fixemos no cálculo do radio da Terra, e que poden ser motivo de outros vídeos. Se queredes coñecer como obter R, o radio da Terra, os invito a ver o vídeo de Eratóstenes, en onde respondemos á dúbida de canto mide a Terra no noso videoconsultorio matemático.